Eu creo que está máis que xustificado que se faga unha liña de axudas específica, porque na liña de axudas que sacaron vostedes en setembro tampouco entraron. E en esta tampouco entraron. Eu non sei se aquí a Consellería do Mar ten algo contra as mariscadoras de Camariñas. Non sei se teñen algo. Deben ter enfiladas. Non podo apoiar esta iniciativa tal como está redactada porque parte dun diagnóstico que non é real. Entonces, que van a facer? Porque aquí están reclamando que non hai axudas para comprar ameixa fina, semente de ameixa fina nin berberecho. Pero hai cartos para outras cousas. Eu xa lle dixen, cartos para facer unha enquisa, precisamente na que non están os mariscadores. Cartos para producir un plan anual de medios de campañas de promoción, 3,2 millóns de euros. Cartos para facer unha campaña de publicidade de promoción de produtos do mar, 1,6 millóns de euros. E cartos para diseñar, organizar, montaxe e desmontaxe dos postos da Consellería do Mar en distintos certames nas feiras, 10 millóns de euros. Cartos, 9.000 euros para as fotografías da señora conselleira. 9.000 euros para que lle saque alguén as fotografías tamén a conselleira. Cartos para promocionar os produtos do mar en Singapur. Para iso hai cartos. Para as mariscadoras de Camariñas non hai nin para comprar semente de ameixa fina nin berberecho. Merchandising. É que é indecente.